iso, que sabe pola tele e tal, de que pensas que están a falar? Bueno, bilingüe, que será falar as dúas lenguas, non? Será falar as dúas, pero por igual. Pero non falan por igual. Ti que pensas esa xente que di, ai, que eu en gallego non me entiendo bien, non lo sei hablar, tal, ti que pensas que pasa aí? Claro, que tampouco saben falar o castellano, non? Eu dixolle, bueno, pero o castellano falalo ben? Porque pensas que esa xente non fala galego por ter medo de non saber falalo? Ou ti notas iso ou non? Non, máis ben porque notano como xente máis baixa. Como que é unha excusa que nos poñen, non? Menos nivel. Que cambio se produce de cando che falan o castellano? Agora falamos do alivio, non? Que sensación tes ti cando che falan en castellano nunha oficina desas e cando che falan en gallego? Que cambia? Non sei, sinto unha atadura, como atada, como non sei, non me encontro na miña salsa, non? Encontrome como atada, como cohibida. A mellor é iso que buscan, non? Para chocar castellano, para que te encontres cohibida, non? Como miras ti o galego que usan na tele? Que diferencias lle topas? Que pensas diso? Bueno, o da tele xa mellorou, xa non é o que era, Que aí topabas antes? Non sei, ou será agora xa entendemos mellor, pero non sei, ao principio non se entendía moi ben, As fabas, sabes que eu planto fabas e feixóns, non? As fabas chamanlle fabas, e o feixón chamanlle fabas. Eu non entendo, Bueno, pois... Convén é moi cariñoso, cando está nervioso cos exámenes non hai que lle fale. Oiche, algo se meño comer, vale, que vou ir aí ao mesón da Barcelona. Moi ben. Entonces, virei aí pola menciña. A mera se vou harta, a mera a miña leituja, sabe como van, e a miña cebolas. A ver como van. Bueno, pois hasta logo, Chao, man. Era Neves, a mai de Leo da Recajoná, e bueno, esta é a primeira parte dunha serie documental por Vigo, donde se fai un pequeno repaso aos sitios de Vigo onde se fala galego. Bueno, como último exemplo, aí, para que vexades e vos quede aí un rollo bonito de eu falo, vamos ver o vídeo. Mira, se non te importa, deixámolo, porque os vídeos podémolos ver na casa e pareceme máis interesante se hai algunha pregunta que vola poidan facer, porque non van ter outro, se quedan nos 5 minutos, entón, pareceme moi ben. Como non van ter outra oportunidade de preguntarvos directamente, que, así quedavos a curiosidade de ver os vídeos na casa, entón, se hai algunha pregunta así breve, pois quen quera que a faga, pido si que esperedes a que un compañeiro vos achegue o micro de man para que se poida escoitar no vídeo e na sala 4. Bueno, agora que o cortei, por Dios que faga alguén unha pregunta. Veña, que dá un crédito máis por cada pregunta. Como dixeron a min. Iago, dixo-mo. É mentira. Dixo-mo do lado. Bueno, non hai preguntas, entón. Pois se queres vemos o último e xa rematamos. Deixámoslo todo claro. A ver, non queredes ver o vídeo? Un vídeo moi bonito. Al final sale gente desnuda. Mentira. É unha rapaza pequena, que estades pensando? Bueno, vamos poñer un dos últimos vídeos que puxemos en Eu Falo, que é un vídeo, bueno, que está bastante de actualidade, que é unha pequena historia sobre a relación desta rapaciña que se chama Xulia, que ten 6 anos e que fala 6 idiomas, polo menos intenta falar 6 idiomas, máis un, que xa veredes ao final. Bueno, este é un dos últimos vídeos que puxamos, pero bueno, quería simplemente que antes de eso, que vos quedarades ca idea de que eu falo, que simplemente son xente contando a súa historia, que o visitades eufalo.tv, que o visitedes, que mirades todos os vídeos, que se ven moi rápido, e que, bueno, que vos quede polo menos o que queremos transmitir, non? Que o galego é algo vivo, que é algo que a xente comparte, que a xente vive, que a xente ten moita historia. Bueno, aquí vai Xulia, e, bueno, moitas gracias por escoitar e todo eso. Veña, Xulia. Hola, chámame Xulia, teño 6 anos e medio. Vivo en Bélxica. Onde vives? En Bélxica. En que sitio de Bélxica? En Bruselas.
Ahora mesmo onde estás? En Vigo, en Galiza. E que che gusta máis, Galiza ou Bruselas? Galiza. Ti que falas, Xulia? Galego, francés, castelán, un pouco de inglés, un pouco de neerlandés e portugués. Esas cantas linguas son? 6. 6 linguas? Bonjour, comment vous vous appelez? Je m'appelle Julia. Onde vives? Pero di en francés agora. En Belgique, Sí. E con quen vives ali? avec ma mère. E con quen falas? Ali cos nenos que falas? Français, francés. E neerlandés? Onde aprendes? Un pouco, aprendí na escola. E que sabes decir en neerlandés? Por exemplo, Mesha, Como é? Mesha, nena. Nena? Dag, hola. Tak, adiós. E non me sei moito máis. Stupid, Kibuel, non sei moito. Alguén, E que é o que máis te gusta falar? galego. E cando acabaste de quen te ensinou o galego? Que? Onde aprendiches o galego? Na miña nai. Sí. E en Bruselas que falades? Galego. Sí. E cando ves a Vigo que falas? Galego. E os nenos aquí que falan? Galego. Todos? No, a veces algúns español. Sí. No, eu galego. Tin galego con eles Sí. igual. Enténdente? Espero que sí. E por que non falan galego eses nenos? Non sei. Dime outra cousiña máis. Cales son as palabras que máis che gustan do galego? Non. Porque sempre o digo. Sempre digo non. E a veces digo, por favor, mércame eso. Mércame e non. Esas son as miñas palabras favoritas. E cando ti dis mércame, mamá que di? Sí ou non? Eh? Pois mira, por exemplo, os alumiños se fan así. Os alumiños así. Os riquiños así. Os abraciños así. E as cariciñas así. Xa está. Hello, what's your name? Tamén Bon día. Estás ben? Hola, ¿cómo te llamas? Me llamo a última caleta. Xas falache todas? No, castelán, galego, portugués, inglés, neerlandés, francés, 6. A saya de Carolina ten un lagarto pintado. Cuando Carolina baila, oh lagarto da el rabo. En francés. Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sonnez les matines, ding dong, ding dong. No, en neerlandés no me sé, en inglés. Hello, I'm mom, hello, I'm dad, hello,